medio aberto e plural e comprometido, identificado co país. E a combinación deses dous elementos que poden parecer contradictorios, mas na nosa opinión non o son, é o que debe dar resultado a un produto que realmente responda ás necesidades. Porque para defender outro tipo de cuestións xa hai medios, non? Desde logo, eu non lle vexo, eu particularmente non lle vexo interese en darlle plataforma de opinión a quen xa ten moitísimas plataformas de opinión, non? En fin, a mellor alguén pode pensar, tampouco está de máis. En calquera caso, nin eles os necesitan, nin nós necesitamos darlle máis bombo a ideas e opinións que creo que non é que sexan contrarias ás nosas, que en todo caso son contrarias ao país, non? Para entendernos. Por tanto, eu creo que o límite ti o fixaches claramente, que é a defensa do país. O resto creo que non ten absolutamente ningún sentido. Ora, dentro desa liña de defensa do país, de uso da lingua, de defensa da lingua, de defensa do país, efectivamente, ten que haber a máxima liberdade de opinión e a máxima pluralidade nas opinións expresadas, porque creo que iso efectivamente que tamén vai contribuir a que o medio pois sexa arraigue, todo o mundo pode ver como un espazo no que non só no que expresarse, sino tamén no que sentirse identificado, non? Eu creo que esa é a clave, non? Os medio con colaboracións onde puidese haber esa pluralidade igual que hai na suscripción, esa pluralidade tamén de achegas. Sí. Imos cambiar nos próximos días, mas en todo caso supoño que redireccionar, sí. Bueno, eso. Igual podemos ir a página, igual de ser aquí. Sí, non sei se hai conexión. Hai conexión, sí. Ben, de momento é un blog, no próximo día será unha página con máis posibilidades. Entón, quen acceder a ese blog pode ver ali arriba xa o documento inicial no que expresamos cales, na nosa opinión, deben ser as características deste medio, e unha das que facemos referencia é precisamente esta da lusofonía. Non só desde un punto de vista estritamente da norma, mas en todo caso como unha orientación que entendemos que é importante porque tamén é positivo sempre situar o país no seu espazo lingüístico-cultural e non que debe ser tamén un espazo político de relación privilexiado e mesmo económico, non? Que lamentablemente as elites dirixentes, as elites económicas deste país non son capaces aínda de ver. Temos unha enorme vantaxe de compartir unha lingua con países que suman 250 millóns de persoas e algún deles que está entre os países que máis están medrando neste momento, que é unha potencia emerxente, como é o caso do Brasil, con perto de 200 millóns de persoas e un mercado potencial imenso que se está desperdiciando. Nós entendemos que é hora xa tamén de un medio feito, como comentaba Teresa ao principio, desde unha óptica radicalmente soberana, ten que partir de romper dependencias e peaxes a pagar a axencias ou a medios madrileños e ten que actuar desde o propio país e desde os propios intereses. Desde logo, a atención ao espazo da lusofonía ten que ser un deles. Do punto de vista da norma, nós entendemos que ese debate é un debate que hai que levar sempre con cuidado, que non interesa dalo desde logo para producir ningún tipo de división e, por tanto, neste medio estará aberto a que as colaboracións podan facer na norma que o colaborador escoller, non cabe ningún tipo de dúbida, con independencia de que, por unha cuestión, se se quere, práctica de medio que pretende ser amplo e diverso, pois teña que buscar tamén
seu espazo, por tanto, a priori entendemos, como antes se comentaba, serán o conxunto de accionistas que a través da elección de un Consello de Administración e dos criterios que se decidan na Asamblea Xeral, pues, adopten os acordos en relación con isto, como moitas outras cousas, digo, con independencia de que a norma de redacción pode ser a da Real Academia, con liberdade para o uso por parte dos colaboradores de outras normas. E ainda así procurando, e iso creo que é máis importante tal vez que a norma, que tamén o medio contribúa para irmos conformando un galego de calidade, non? Que lamentablemente non sempre os medios escritos en galego prestan atención a isto, non? E iso é independente da norma.